Bos días a todos. Iniciamos a sesión. Empezamos polo punto primeiro do orden do día, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai alguna objeción á acta? Votamos logo. Votos a favor da aprobación da acta, unanimidade. Segundo punto, ditame favorable da moción do PSOE relativa á ordenanza de Soares do Concello de Outeiro de Rei. Eu xa dixen na comisión, pero bueno, ahora quero anunciar que se cada xa ouviu ou non, está publicado do día 27. Agora, temos que dar a palabra para decir o que fez. Sí que me gustaría que aquí en pleno que explicase o señor alcalde que sucedeu con esa ordenanza, porque sabemos que se aprobou en pleno 26 de abril de 2018, o que non sabemos que sucedeu despois de ser aprobada en pleno para que non fose publicada no BOP no seu momento preciso e fose exposta públicamente para que todo o mundo pudese acceder a ela. Bueno, a partir de aí descoñecemos o que sucedeu. Pois sinceramente non sucedeu nada. Sucedeu que nos despistamos de publicala, non por nada, porque realmente se quixéramos tomar alguna decisión contraria, pois o tomaríamos, que tivemos tempo de sobra. Realmente tampouco pretendíamos ocultala, posto que todo o que se aproba no pleno do Concello de Outeiro de Rei desde fai moitos anos pois queda grabado e digamos transmitido en directo e despois en diferido, co cual realmente, pois bueno, de cousas que a veces suceden que se toma un acordo que habría que facer unha tramitación con ele e non se fixo, entón eu, por se lle afectou a alguén, pois pedirlle disculpas a calquera ciudadano que lle pudera afectar, pero bueno, realmente non houve ninguna demanda por parte de naide, que xa houbera seguramente xa nese momento nos houbéramos dado conta, e no momento que nos damos conta, pois simplemente a publicamos, foi o que fixamos. Non sei se quere decir algo máis. Non me convence demasiado esa explicación, porque eu vexo que son 6 anos sen ter acceso a esa ordenanza. Unha ordenanza que penso que é bastante importante, moi importante para o noso Concello. Unha ordenanza que aparece en moitísimos outros concellos dun tamaño inferior ao que o Outeiro de Rei. Bueno, non sei, no momento en que aquí desde o goberno tiveron que tomar algunhas medidas relacionadas con esta ordenanza, non sei realmente como fixeron, como non se decataron antes de que non estaba en vigor esa ordenanza. Non o comprendo moi ben realmente. Bueno, usted pode pensar o que queira, xa me imagino que como sempre, pois pensa o que lles parece, pero bueno, é tan evidente como unha ordenanza que se aproba en un pleno como se tramita neste Concello e se transmite en streaming, queda colgada e queda na acta, pois lógicamente está claro que non se pretende a ocultación de ningún tipo, e ademais pois que a maioría absoluta que nos dan os ciudadanos cada vez que nos presentamos, pois se quixéramos rectificar poderíamos habelo feito, o cual nós como estamos de acordo perfectamente, é porque sabemos que é un tema importante, por iso aprobamos xa fai bastante tempo, pero bueno, por todo o mundo se pode despistar, sempre que non comete delitos nos despistes, pois realmente nosotros tan pronto nos damos conta de eso, publicamos. E insisto, supoño que non houve nadie perjudicado por esa situación, porque nadie fixo ninguna intervención con respecto ao Concello reclamando algo que pudera afectar esa ordenanza e nosotros non tuveramos en conta, con cual, por tanto, non sei se quere votar a moción ou quere votarla. Eu creo que sí que deberíamos votar. Quere votarla? Non, usted diga se quere votar ou non, usted é a dueña da moción, non son eu. Sí, por votos a favor da moción. 1. Votos en contra. Abstencións? 3. Nosotros votamos en contra non porque esteñamos en contra da ordenanza, sino porque non ten sentido que se presente unha moción cando a ordenanza está publicada, e cando desde o primeiro momento reconocemos que
que íbamos a... Podo comentar? Que íbamos a... Non só estou explicando o meu voto, porque o meu voto e os dos meus compañeros, porque estamos de acordo que a ordenanza non lle votamos a favor da moción. Non podo argumentar que tuvo dúas intervencións para falar o tempo que quixo. Entón, é moi sencillo que eu creo que en algunha administración nas que ustedes presiden ni siquiera nos permitirían intervir para preguntar. Entón, eu xa lle lo expliquei moitas veces, non fai falta ir moi lexo, xa lle lo expliquei moitas veces que temos que acostumbrarnos a ser acordes co funcionamiento dunha administración seria e importante como esta. Pasamos ao segundo punto. Vamos a ver. Ditame da moción do BNG relativa á creación dun PIC. Ten a palabra o portavoz do Bloque. Sí, señor alcalde, non vou empregar moito tempo. O contido desta moción xa é coñecido polos compañeros e compañeiros deste pleno, porque esta moción foi registrada en tempo e forma o 19 de febreiro, igual que a segunda moción que este partido registrou e que non está na orde. Direi que vou a ser breve, vou a destacar algún dos puntos de maior interés na nosa moción. Os puntos de información catastral son puntos que melloran a dotación de servicios do Concello. Proporcionan á cidadanía acceso que pode ser gratuito para a consulta de datos catastrais protegidos e non protegidos, para a consulta de información relativa, por exemplo, á política agraria común, para recepción incluso de notificacións de carácter electrónico, precisamente para a xente que quizáis non teña tanta facilidade para operar con medios electrónicos. A nosa moción é a creación dun PIC, dun punto de información catastral, descargaría de tarefas ao persoal que está agora adscrito ao urbanismo neste Concello, non require contratación adicional por parte do Concello, ofrece servicios á ciudadanía, insistimos en que poden ser gratuitos, e ademais fai equiparar ao Concello de Outeiro do Rei a outros concellos da provincia. Como se dice na moción, só hai 12 concellos de 67 de toda a provincia de Lugo que non teñen un PIC. Teñen un PIC concellos con moitísima menos poboación, como Ourol, A Pastoriza, o Valadouro ou Muras, e teñen PIC concellos que están moi cerca do noso entorno territorial, como A Pastoriza, Begonte, Castroverde, Pasto de Rei, Cospeito, Guitirizo ou Rábade, co cal non parece haber moitos motivos que desaconsellan a aprobación, e desde logo sí parece haber moitos que aconsellan precisamente a creación dun PIC no Concello. Nada máis, señor alcalde. Estou totalmente de acordo con o que acaba de comentar o compañero da BNG. Debería Outeiro de Rei, un concello como Outeiro de Rei, ofrecer algo así aos seus veciños. Pois, nosotros non podemos estar de acordo con eso, por algo moi sencillo. Entón, vamos sorprenderme a min cando dice os concellos que temos que ao redor non fala nada de Lugo. Que non o debe ter, non sei se ten, pero non o debe ter. Nosotros consideramos que cada administración ten que fazer o seu traballo e crear os seus servicios e financialos. E a todos esta é unha competencia de catastro que temos pegado a nós. Se nosotros tuéramos catastro a 20 km na máis, pois seguramente o faríamos, porque faríamos o esforzo, como facemos en moitas outras cousas, de asumir competencias que non nos tocan e financialas incluso. Pero neste caso me parece que non o podemos facer, que non o debemos facer ademais, porque a unha boa parte dos ciudadanos de Outeiro lles costa a mesma distancia ir a catastro que vir ao Concello de Outeiro de Rei. E evidentemente que ten as competencias e a financiación para fazer estas cousas é catastro. E todo simplemente que as fagan. Vostedes que son parte do goberno de España, que é o que dirige catastro, pois digalles que poñen a máxima agilidade e a máxima facilidade para que estes servicios se lle presten onde se lle teñen que prestar a xente, que é no organismo que ten a competencia para facelo. Nosotros a veces xa facemos algunhas cousas destas en aras de axudarlle a algún tipo de xente por as dificultades que pode ter ir á ciudade, por as dificultades que poñen algunhas administracións neste momento e sobre todo despois da pandemia en atender á xente, en obligarlles a pedir vez, etc. Pero non podemos asumir
porque xa asumimos moitas outras competencias que ademais non van financiadas. Usted moi alegremente dice, non, é que non fai falta un funcionario ni fai falta financiación. Claro, eso por obrigación do Espírito Santo facemos así, e se veñen os veciños que veñan ou a xente que veña, que a veces xa teñen vido de concellos incluso como o de Lugo a pedirnos cousas aquí porque non nas dan feito noutros concellos. Aquí se lles atende absolutamente sempre, pero bueno, non estamos dispostos a crear o que outras administracións que además están ao pé de nós e que para calquera ciudadano lle leva ao mesmo tempo chegar a Lugo que a chegar a Outeiro, para calquera ciudadano de Outeiro. Vou insistir, se tuéramos a 20 ou 30 kilómetros de Lugo, que é onde está instalado o catastro, pois ao mellor o pensaríamos e ao mellor faríamos tamén ese esforzo, pero neste caso eu creo que non. E ademais vou un pouco máis alá, pois a veces desde catastro se lles dice que Outeiro é un punto de información que vayan ali. Eso me parece moi mal, que cada un ten que cumplir as súas funcións, as súas obligacións e asumir as súas competencias e os seus gastos. E iso é o que deben pedir ustedes a catastro, por suposto ao Goberno de España, que é o que o dirige. E non é porque nós teñamos mala relación con catastro, que é todo o contrario, pero un pouquiño cada un que asuma as súas competencias, porque as competencias sempre levan gastos e os traballadores, cando fan o traballo, hai que pagarlles, e se realmente non dan feito e hai que poñer máis traballadores, porque é moi fácil dicir, non, é que non fai falta máis traballadores. Pois eso habería que preguntarlo aos traballadores se fan falta máis ou non, pero eu creo que os traballadores deste Concello están cargados de traballo, polo menos, tanto como os de calquera administración, e seguramente máis que os de moitas administracións do Estado, e polo tanto non nos parece correcto en este momento polo menos facer crear ese punto de información catastral. O punto de información catastral é xestionado por catastro, pero a súa creación, é dicir, o personal paga o catastro, a súa creación necesita unha solicitude previa do Concello, é dicir, o Concello non pagaría os empregados, ou o Concello non estaría prestando un servicio, presta o catastro, pero o Concello ten que solicitalo. Se o Concello non solicita, o catastro non vai a vir aquí a poñer un punto porque non pode, por lei, non? E descargaría precisamente de traballo os xa empregados, os municipais, como lle dicía, isto non require que o Concello contrate a ninguén, é simplemente solicitar que o catastro veña aquí e poña un punto de información catastral en Outeiro estaría máis cerca para a xente da vila de Outeiro que ir a Lugo, desde logo, ou a xente da miña parroquia ou de parroquias do outro lado do río, máis cerca que ir a Lugo, simplemente dicir iso. Cursos de Guillal, por exemplo, estarían igual ou máis cercanos, pero non é necesario que nos explique como funciona, que eso xa o sabíamos. O que sí sabemos tamén é que calquera gestión que haxa que facer para calquera administración dalle traballo ao personal de Outeiro e mentre fai ese traballo non está facendo o traballo que ten que asumir das competencias municipales que son bastantes e costosas. Por lo tanto, nós non estamos de acordo con eso e ustedes están de acordo, pois que lle van a facer, pero nos parece que non, porque témolo aí ao lado, ao ladiño, e o pode atender catastro perfectamente. E o que ao mellor hai que pedir a catastro é que seña un pouco máis asequible, máis accesible, sobre todo para calquera ciudadano de calquer tipo, con máis ou menos capacidade, para que realmente os ciudadanos cando van ali non se sintan frustrados como se sinten moitas veces, pero non é en catastro, é en moitas administracións do Estado que pasa iso. Vamos votar a moción. Votos a favor da moción? Cantos? 4. Votos en contra? 9. Segundo punto da orden do día. Terceiro punto da orden do día. Actividade de control. Non hai rogos e preguntas. Creo que o regulamento de funcionamento indica que todos os preguntas habría que falar das mocións urxentes ou presentadas, Antes de rogos e preguntas.
Bueno, pois entonces tratamos as mocións de urxencia primeiro. Tratamos a urxencia das mocións. Hai dúas mocións presentadas de urxencia. A orden me parece que é non sei cal é o orden. O orden debe ser primeiro a do BNG, non? Bueno, pois aunque temos aquí un escrito dicíndonos cal é os motivos, vamos a deixar que nun minuto defenda usted a necesidade da urxencia desa moción. Ustedes, o portavoz do bloque, non sei quen vai ser. Sí, intentarei ser breve, o máis breve que poida. Presentamos esta moción no día de onte, por vía de urxencia, porque nos vimos obrigados a facelo desa maneira. Usted justifique a urgencia que é polo que estamos. Porque senón non vamos darnos conta se é urgente votar esta moción ou non. Se non nos justifica a urgencia e nos dice que non presentou todo o demais, eso non nos importa moito. O que nos importa é saber se é urgente ou non é urgente, tratala hoxe. Eso é, como dice a palabra. Señor Caldeira, se teño asignado o uso da palabra, quero facer uso da palabra, precisamente. Non podo facer unha argumentación se estou sufrindo interrupcións cada pouco. Sí que pode, que está ahora no uso da palabra. Vale, pues entón pero os debates de Nicoso alcalde. Espero non ter interrupcións cada 5 segundos. Está claro eso, verdad? Perdón? Si está claro que os debates os dirijo ao alcalde, ou eso non ten claro tampouco. Sí, pero espero que cando se me asigna o uso da palabra poida facer uso dela, senón... Por eso vai a facelo agora. Vale. Dicíalle, presentamos esta moción no día de onte por vía de urxencia porque nos obrigaron a ilo, porque nos vimos obrigados a facer isto. E, por tanto, que temos que explicar o porqué de utilizar esta vía. Esta moción foi registrada en tempo e forma o día 19 de febreiro deste mes, xunta coa outra que xa pudemos debatir no pleno de hoxe. As dúas estaban registradas perfectamente antes da conformación da orde do día deste pleno, antes da celebración da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e antes da conformación da orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Porén, o alcalde decidiu que unha das nosas mocións non debía estar na orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Decidiu de maneira unilateral. Das dúas escollidas, das dúas presentadas, escolleu unha, sin preguntarnos sequera, meteu na orde do día, Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, insisto, sin consultarnos. Non é a primeira vez que sucede isto xa sucedeu no pleno de decembro, como recordan, malia que se pediu o uso da palabra para defender a urxencia desa moción de maneira oral antes dos rogos e preguntas, pois tampouco se nos permitiu defender a urxencia nese momento. As compañeras e compañeros, por tanto, do pleno non tiveron acceso a esa moción, non era a nosa pretensión que isto se debatira desa maneira. A cidadanía a que nos representamos, guste ou non guste, non tivo un representantes que puderan facer exercicio dos seus dereitos como tales e lesionanos os nosos dereitos fundamentais como concelleiros ou non incluir esta moción. Remato xa con dúas reflexións. A primeira é de corte xurídico. Incluso aquelas potestades que son discrecionais na administración teñen control. Unha persoa non pode facer o que queira, cando queira e como queira dentro dunha administración. Hai elementos de control. Un deles, os elementos reglados. Esta nación tiña que estar na Comisión de Asuntos do Pleno e outros dereitos fundamentais. Insisto, guste ou non guste, nós como concelleiros temos dereitos fundamentais e un deles é o de representación política. A segunda reflexión, e con isto xa remato, é de corte político. Nun Estado social e democrático de dereito, quen actúa como quere, cando quere, sen ningún tipo de control, ten dous nomes posibles. Ou é un tirano ou é, en todo caso, un cacique. Veremos en que situación estamos neste Concello de Outeiro de Rei. Nada máis. Bueno, ao final, como sempre, que fan algún teatro deste tipo, porque é o que está facendo realmente, non nos dixo nada, absolutamente nada, de por que era urgente presentar esta moción. Non nos dixo absolutamente para nada. Realmente non nos dixo nin que tipo de moción era. La temos aquí, pero nin debe ser moi urgente, nin debe ser moi importante, porque o único que busca é un pouco divagar e enredar, fundamentalmente eso. E ao mellor tratar os demais do que a ustedes lles gusta facer. Pero, bueno, como eso realmente é unha cuestión, nosotros evidentemente respetamos a xente que ustedes representan, nosotros respetamos absolutamente a todos, aunque señan minoría, os respetamos igual. Ustedes a veces non respetan nin a maioría.
evidentemente deberían ir dando conta, porque vez tras vez lle sucede o mismo, van desobrados e acaban sempre na mesma situación, sempre acaban na mesma situación. Pero bueno, como ese é un tema político, a min tampouco non me preocupa, e desde logo nos vai bastante ben a nós e a ustedes tamén es de vir ben, porque siguen na mesma línea. Entonces, ben para todos. Realmente eu, cando puxen unha moción no orden do día, simplemente seguín o orden que estaban presentadas. Cando alguén presenta varias mocións, pois pode pedir un orden. Se o pide, nosotros vamos a respetar, xa o anuncio tamén. Presenta varias mocións para un pleno e nos pide cal quere que seña orden, nosotros llevamos a respetar o orden, porque a nosotros non nos preocupa debatir calquera moción que ustedes presenten. Evidentemente a debatiremos no momento que toque, sin ningún problema, e polo orden que ustedes queiran. Pero como non nos pediron ningún orden e hai un orden de registro, pois polo orden de registro metemos a primeira que tiñan posta. Entón, polo tanto, eu considero que esta moción non debe ser urgente, e non debe ser urgente porque eu polo menos non lle escoitei a usted dicir ni siquiera que tipo de moción era. Non debe ser urgente porque o motivo polo que o contido da moción a mí tampouco me parece urgente, e non vou entrar se é importante ou non, que eso se algún día traen e chega a ir a este pleno, pois xa debatiremos se o consideramos importante ou non esa moción e o que tratan nela. Pero neste momento non estamos neso, estamos simplemente na urgencia. E como usted só quere divagar, e eu creo que tamén quere demostrarnos que como é jurista, pois que nos ten que explicar a nosotros como funciona. Eu xa lle dixen noutra ocasión que aquí viñamos a fazer política e non a discutir de jurisprudencia. Usted utiliza os seus conocimientos e os seus medios como queira, pero nosotros vamos a seguir facendo política como fixemos sempre, que é un pouco po que estamos e é po que representamos a maioría unha maioría moi importante deste Concello, e polo tanto non vamos a deixar a facer deixación de funcións. Nosotros a ciudadanía deste Concello nos encarga que gestionemos este Concello, e o gestionamos, por suposto, dentro da legalidade, e así é como facemos. Por lo tanto, vamos a pasar a votar a urgencia desa moción, que eu non sei se os concejales a viron antes, pero realmente, polo que usted nos dixo, non sabemos de que se trata. Votos a favor da urgencia da moción? 4. Votos en contra? 9. Por non considerando urgente, non a podemos debatir neste pleno. Hai outra moción de urgencia, moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Outeiro de Rei, en apoio ao sector primario. Vou intentar defender a urgencia nun tempo moi limitado, que eu creo que é porque se debe utilizar o turno de urgencias, que é sencillamente que temos un sector primario, neste caso agrícola e gandeiro, que é o que nos afecta máis en Outeiro e en Galicia, e que está nunha situación moi precaria, con moitas dificultades pola legislación europea, e que neste momento é polo que eu considero que é urgente presentar esta moción, se non podría vir ao pleno seguinte ou a calquer outro. Estáse habendo unha serie de manifestacións por parte dos gandeiros e dos agricultores de todo Galicia, de toda España, incluso de toda Europa, e nosotros queremos simplemente manifestar o noso apoio a ese sector que creo que está bastante maltratado e moi desprotegido, sobre todo pola legislación europea e española. Vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. Bueno, pues ahora vamos a pasar a debatir la moción e a defender a moción. Como mellor non lles deu tempo a lela a todos, porque é unha moción que acabamos de pasar fai xusto cando entramos, vou a lela e despois argumentaría algunhas cousas sobre eso.
é iso o seguinte. En Galicia, a agricultura e a ganadería son dúas pezas chave do noso sector primario. Actúan como principais actores na xestión sostible do territorio e a principal fonte de alimentación do noso país. Por iso, é dada a situación actual posicionándonos ao lado dos nosos produtores na defensa dos seus intereses. E no Partido Popular estamos de acordo co reclamado os nosos agricultores e gandeiros, cuxas protestas redundan nunha baixa rentabilidade derivada dos precios que non cubren os costes de produción, unha necesidade de abordar unha modificación da legislación europea que os está asfixiando e poñendo en perigo a súa viabilidade económica e a competencia desleal que veñen sufrindo a consecuencia dos tratados de libre comercio con terceiros países que firma a Unión Europea sin a existencia de cláusulas espello. O sector está deixando claro os seus reclamos nestes días. A legislación, que é, digamos, un pouco que nos motiva a urgencia. A legislación da Unión Europea arrisca o seu futuro ao impoñer cada vez máis trabas burocráticas, ademais de exixencias medioambientais que non foron deseñadas atendendo ás sostenibilidade económica, social e medioambiental das explotacións. Vemos unha obriga de exixir ao Goberno Central que lidere a petición dunha moratoria en toda a Unión Europea dende a nova legislación de cara a facilitarlle o traballo do día a día aos nosos agricultores e gandeiros, e atender as especificidades de cada rexión, e non como fixeron ata o de agora legislando de costas ao sector. As mobilizacións ás que asistimos nas últimas semanas responden a unha inconformidade dos gandeiros e agricultores, non só galegos, senón de toda España, eu diría, incluso de toda Europa. Con as medidas anunciadas e ante a pasividade do Ministerio de Agricultura, ao non defender os seus dereitos ante Bruselas, España, como potencia agroalimentaria dentro da Europa, debe adoptar unha postura de liderazgo, exixindo unha moratoria inmediata desta normativa que ocasiona prejuicios no desenvolvemento da actividade agraria. En definitiva, unha actuación contundente diante as instancias europeas neste reclamo, defendendo sempre as singularidades do noso territorio de Galicia e tendo en conta a postura do sector. A carga burocrática do sector non debe ser incrementada de ninguna maneira, nin por Europa, nin por ninguna institución española. Estamos a favor do compromiso medioambiental sempre cando sexa garantía de sostenibilidade económica e social das explotacións dos nosos gandeiros e agricultores. En este ámbito, todas as administracións teñen unha marxen de mellora. Non podemos obviar que as principais demandas do sector están moi ligadas á nova PAC. En concreto, poñen o foco no caderno digital, a rotación de cultivos, a reducción de fitosanitarios, a normativa relativa ao decreto de ordenación de explotacións bovinas ou a nutrición sostible do solo. É a necesaria adaptación e flexibilizar os ecoesquemas á realidade de cada rexión. Así mesmo, é unha cuestión fundamental abordar a competencia desleal de produtos de terceiros países, dado que as condicións nas que se producen posibilitan que acceden ao mercado común con os precios cos que non poden competir os agricultores e gandeiros europeos. A defensa do sector primario para o Partido Popular é prioritario e por iso tampouco podemos deixar de reclamar un precio xusto para os seus produtos, o cal requere dunha aplicación efectiva da prohibición da venta a perdas. Por iso instamos ao Goberno do Estado a modificar a Lei de Cadea Alimentaria co fin último de facer efectiva a prohibición de venta a perdas a favor dos operadores primarios. Unha petición reiterada en numerosas ocasións dende a Xunta de Galicia, a que atende á necesidade que o Goberno Central asuma a súa responsabilidade. En definitiva, o Partido Popular de Galicia sempre estará do lado dos nosos agricultores e gandeiros e buscando a súa mellora e beneficio.
Ante esta situación, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, mostrar o apoio ao sector primario de Galicia, aos seus gandeiros e agricultores e reivindicar a súa importancia no desenvolvemento do noso sector agroalimentario, tanto desde o punto de vista productivo, económico, social como ambiental. Exixir ao Goberno Central que lidere unha moratoria inmediata e temporal da normativa europea que ocasiona perxuízos no desenvolvemento da actividade agraria e que poñen en peligro a viabilidade das súas explotacións. Exixir ao Goberno Central defender a postura dos nosos gandeiros e agricultores respecto da situación xerada de competencia desleal que supoñen os tratados de libre comercio con terceiros países que firma a Unión Europea sin a exigencia de cláusulas espello. Instar ao Goberno Central a que modifique a lei de cadea alimentaria para facer efectiva a prohibición da venda a perdas e recoñeza a oficialidade das ferramentas de cálculo de costes de produción, conta láctea e conta carne, postas en marcha pola Xunta de Galicia. E, por último, demandar ao Goberno Central a retirada do lobo de Lestres e a transferencia dos fondos comprometidos a Galicia para a prevención e compensación dos danos causados pola fauna salvaxe, xabalís, lobo, etc. Bueno, realmente eu creo que justificamos perfectamente a urgencia, posto que estamos nunha situación candente en Galicia, non só en Galicia, en España inteira. En estes últimos días se están cortando carreteras das máis importantes, se está entrando nas grandes ciudades, chegaron tractores casi ao Parlamento Europeo. Realmente eu nunca visto. Ademais, todo isto que saliu casi espontáneamente. É verdade que agora se foron unindo os sindicatos e que agora xa están tamén na situación os sindicatos, pero eu creo que houve unha salida, digamos, espontánea, exponencial dos ganaderos e agricultores españoles e europeos a manifestarse por esa situación tan, eu diría, tan desequilibrada que están facendo ca legislación europea. E que a legislación europea non nos olvidamos nunca, porque eu creo que a veces nos olvidamos, e eu creo que non todo o mundo ten claro. En Europa non hai un goberno, véxase o goberno de España, o goberno de un país, unha federación de estados. Non. En Europa gobernan os estados miembros. Gobernan os estados miembros. As decisións últimas se toman polos consellos de ministros do ramo ou polos primeiros ministros e jefes de goberno dos distintos países. E todas as decisións están sempre tomadas desa maneira. É verdade que o Parlamento Europeo ten algunha decisión, pero realmente ten un poder moi limitado. Non é igual que o Parlamento Nacional. A Comisión Europea non ten a mesma poder político con un goberno dun Estado miembro, e os gobernos dos Estados miembros, ademais, teñen a capacidade de vetar, con o cual a veces hai gobernos, entre eles está o noso goberno de España neste momento, que vota valor fora. Non, isto ven da Unión Europea, isto é un tema que nos manda Europa. Non, en Europa hai que ir a discutir e a defender os intereses dos nosos agricultores e gandeiros, defender os intereses do noso país, que é para o que está o noso goberno. E é o único que ten capacidade de facelo, porque ninguna autonomía ten capacidade de facelo. Entonces, por eso nos dirigimos ao goberno de España, por eso lle exigimos e lle pedimos ao goberno de España unha serie de actuacións que son as que debe facer. E por eso, nosotros, como non podía ser de outra maneira, porque ademais somos do sector, vivimos do sector, e ademais hai algo que eu recordo de vez en cando. Fai pouco tivemos unha pandemia moi grave neste país e aplaudimos con moita energía e con toda a razón os sanitarios, porque nos axudaban a salvar vidas. Pero hai algo que non sei se é máis importante ou polo menos tan importante, que é poder comer.
Xa me gustaría saber a min que pasaría en este país ou en calquera se na máis que unha semana non traballaran os agricultores, non traballaran os ganaderos e non se pudera distribuir os alimentos. Xa me gustaría saber que podría pasar. Eu espero que eso nunca nos pase. Se siguen aplicando as políticas europeas, podemos deixar de ser autosuficientes e podemos terminar por depender de outros países para algo tan básico como é a alimentación. A alimentación nun país é básico. Temos a suerte nos últimos anos, no mundo occidental, non me refiero a España nin a Galicia siquiera, senón no mundo occidental, que parece que os alimentos non é un problema. Porque temos suficientes, temos a veces problemas de crisis, pero realmente nunca nos faltan alimentos, nunca nos faltan comidas nos lineales de ningún supermercado, pero podemos estar arriesgando esa situación. E eu lle recordaría desde aquí ás grandes ciudades, ás grandes urbes, a xente que vive nas ciudades, que todo o tema medioambiental é fundamental, pero ese tema medioambiental ten que ir acorde cos que o protegen. O medio ambiente que nos protege son os que viven no rural, os que viven no medio, son además os que o trouxeron hasta aquí desde siglos para atrás. E entonces, señores, eu creo que temos que tomar dunha vez por todas a conciencia de que o campo é indispensable tamén para fijar población no campo, e que non nos convertamos nun deserto ou nunha selva, que calquera das dúas cousas serían moi peligrosas e moi malas, incluso moi malas desde o punto de vista medioambiental. Entón, ese medio ambiente que hai que proteger e que non discutimos, creo que nadie, pero que hai que facelo acorde aos intereses, primeiro de nada, das persoas, segundo das persoas que viven no medio, das persoas que cuidan o medio, das persoas que nos dan de comer. Eses son os agricultores e os ganaderos deste país. Entonces, nosotros, evidentemente, creo que facemos unha serie de peticións, e además creo que estamos nun bon momento para facelo, porque entendo que a Unión Europea neste momento está receptiva. Non sei por que está receptiva, a mellor está receptiva porque temos unhas eleccións á vista de uns meses e todo o mundo quere ganar as eleccións, pero é igual, me dá igual cal seña o motivo. Esa é a ventaxa das democracias, que nos obligan aos gobiernos a movernos e a respostar ás demandas dos ciudadanos. En este caso hai uns ciudadanos que son poucos, pero hai unha frase moi famosa que se dixo fai moitos anos: nunca tampouco fixeron tanto por tantos. Eso se refería á Segunda Guerra Mundial, me parece que a Churchill. Pois en este momento hai moi pouca xente producindo no campo, moi pouca xente vivindo no campo, pero todo o país come do que produce esa xente. E cando non seña así, e dependamos de outros países, pois por razóns estratégicas, por razóns de todo tipo, pode ser incluso peligroso. Por lo tanto, nosotros eu creo que debemos, os que nos dedicamos á política, os que vivimos xa de cerca, os que vivimos toda a vida neste sector, pois non nos costa ningún traballo, pero eu intentaría que os que non viven neste sector, porque tamén o teño dito moitas veces, non é o mesmo vivir no campo, vivir no rural, que a vivir do rural. É totalmente diferente. Vivir no rural é moi bonito, pero se hai alguén que cuide o rural. E o rural realmente o cuidan os ganaderos e os agricultores. Podríamos incluir tamén os madeireiros, porque non están aquí incluídos, e neste momento, ao mellor ese sector, non sei se ten algún problema, pero tamén o pode ter. Pero realmente, se queremos cuidar o medio ambiente, se queremos comer, pois realmente hai que ter en conta a xente que se dedica a traballar, a cuidar e a vivir do rural. E se así o facemos, pois seguramente seremos un país que teremos éxito, que teremos independencia alimentaria, que é fundamentalísima, aunque ao mellor non teñamos esa percepción neste momento, o que estou dicindo no mundo occidental, porque non temos falta de alimentos. A inmensa maioría do mundo sí que a ten. Pois non sei se como debemos ter alimentos suficientes como 1.000 ou 1.500 millóns de persoas e outros 5 ou 6.000 millóns teñen falta deles. E todo iso tema é máis grave do que parece, aunque non o vexamos. Por lo tanto, eu pídolles a todos que apoyen esta moción e desde aquí reflexionar
e evidentemente lle trasladaremos á Xunta de Galicia para que siga facendo as reivindicacións e lle trasladaremos ao Goberno Central para que realmente utilice o poder que ten un país importantísimo como é España, un país importantísimo además desde o punto de vista agrario, que utiliza o seu poder en Europa e que evidentemente Europa pois tamén reflexiona sobre este tipo de cousas e ao final nosotros tamén somos europeos, os que vivimos en Galicia, os que vivimos en Outeiro de Rei somos europeos e a Europa tamén lle interesa ter unha situación alimentaria que ademais foi porque se creou a PAC alá despois da Segunda Guerra Mundial. Foi precisamente para que Europa tuvera unha independencia, digamos, alimentaria, non tuvera que estar nunca a expensas do que pase no mundo de guerras, de conflitos, etcétera, etcétera, para que podamos ter produción. Pois mentras, por exemplo, e non nos afecta a nós, pero mentras en Castilla non se pode producir ao mellor trigo ou cebada, pois tivemos un momento fai nada, poucos meses, que un gran produtor como era Ucrania, por consecuencia dunha guerra, pois non podía vendernos e tivemos grandes problemas de suministro. E, por tanto, eu creo que eu só digo estas cousas para reflexionar. Ao mellor parece como se nun concello pequeno de 5.000 habitantes do rural gallego non se debería de reflexionar sobre estas cousas, parece como se isto fora cousa só da alta política. Pero eu creo que desde os concellos pequenos, desde os que conocemos o rural, desde os que vivimos o rural e desde os que sabemos como se foi desarrollando o rural ao largo do tempo, pois eu creo que temos que facerlle ver a todo o resto da ciudadanía deste país e, por suposto, as administracións correspondientes para que defendan este sector, porque nos irá moito mellor a todos os ciudadanos, vivan onde vivan, se este sector realmente se pode dedicar ao que sabe facer e ao que fixo desde os siglos, de darnos de comer a todos e de traer un medio ambiente, pois eu creo que en Galicia podemos presumir de ter unha situación medioambiental das mellores seguramente de Europa, e eso se foi facendo gracias a xente do campo que foi a que utilizou ese medio rural e a que realmente ao largo dos anos nos foi traendo hasta onde estamos, e que en canto empezamos precisamente a implementar moitas medidas e a utilizar moita técnica, pois ao mellor incluso estamos indo para atrás desde o punto de vista medioambiental. E se non vexanse, por exemplo, algunhas cuestións que temos moi cerca, como a contaminación dos ríos, ou moitas outras cousas das que poderíamos falar, pero creo que non é o caso. Creo que a defensa por parte nosa está clara e nosotros pretendemos que isto se leve á conciencia do Goberno de España para que o Goberno de España seja exigente na Unión Europea, que o pode ser, que tenga capacidade para serlo. Somos un país suficientemente importante e, ademais, con un sector agrogandeiro suficientemente fuerte e importante como para que se nos teña en conta en Europa. Non sei se hai algunha intervención. Sí. Bo día a todas e a todos. Dende BNG compartimos as xustas reivindicacións que fan os nosos labregos e labregas nestas movilizacións que percorren o país de norte a sur, o Estado español e incluso varios estados da Unión Europea. Unhas reivindicacións que están sendo manifestadas polos gandeiros desde moito antes da Comisión de Asuntos do Pleno, con lo cual esta moción podería perfectamente haberse traído á Comisión sin ser unha moción de urxencia. O campo galego leva asediado pola desconsideración das políticas das diferentes administracións, por unha PAC que no Estado español non contempla as singularidades que amosa a nosa actividade agrogandeira. A aplicación da PAC, que lle corresponde á Consellería de Medio Rural da Xunta, adapta as liñas mestras das políticas comunitarias ás realidades da área mediterránea e non á nosa realidade. Pois o que nosotros nas outras comunidades son latifundios, para nós son minifundios que non se corresponden co que fala a PAC. A parte deso, outro dos puntos básicos do que vostedes falan na moción é os prezos da cadea alimentaria, que este é a nai do año, verdade? Esta lei da cadea alimentaria contempla a prohibición de pagar por debaixo dos custos de produción ao eslabón anterior, pero non establece mecanismos de cálculo obxectivo dos mesmos.
Productor, primeiro eslabón. Industria, segundo eslabón. Distribución, terceiro eslabón. En esta distribución temos entidades como Mercadona, Gadis ou Vegalsa. En todo este proceso de produción, transformación e venda ao consumidor, só os prezos ridículos que paga a industria ao produtor son públicos. Os prezos que paga a distribución á industria e, polo tanto, as marxes de beneficio non se sabe que nas leva, pero o produto multiplica exponencialmente o seu prezo. Dende o BNG levamos ao Congreso nas últimas modificacións que sufriu a lei, a última, a fin de ano do 2021, enmendas de calado. Unha delas propoñía que a lei contemplase un mecanismo público de cálculo dos custes de produción que servisen de referencia nas negociacións e asinado dos contratos. Por certo, o PP e o PSOE votaron en contra. No ano 2009, o PP accedeu á Xunta de Goberno a Xunta de Galiza e eliminou figuras de mediación para regular estes prezos, como a Mesa do Leite, a Mesa da Carne, o Observatorio Lácteo, o Observatorio da Carne, alegando que non se podía condicionar nin mediar no libre mercado. E agora o que pretenden é facer este paripé de defensa do sector primario, cando en realidade eliminou os contratos homologados e os mecanismos de cálculo de custes de produción. En todos os seus discursos públicos relegan as responsabilidades a Madrid, pero dentro das súas competencias de aplicación do PEPAC non defenderon as pequenas granxas familiares que tanto promulgan. Como pode ser que a Consellería de Medio Rural exclúa no 2022 por unha nefasta programación das axudas ao 85% da produción ecolóxica? Vostedes levan 15 anos desgobernando este país e, aínda por riba, dispoñen de competencias plenas en materia de agricultura e gandeiría. Así que deixen de botar balóns fora e de culpar aos demais. Excluíron as granxas de menos de 10 vacas na axuda compensatoria ao COVID no sector de vacún de carne e que en sentencia xudicial obrigou o 18 de abril do ano pasado a Xunta de Galicia a permitir o acceso do cobro das axudas a 10.284 granxas galegas, máis da metade das que existen en activo. A Xunta séguese compensar as pequenas granxas familiares excluídas a pesar desta sentencia xudicial en contra. Como dicía antes, a Consellería de Medio Rural ten as competencias nestas actividades. Entón, nós propoñemos que dentro desa moción que vostedes presentan metan un punto que sexa a exixencia de corresponsabilidade e adopción de medidas á Consellería de Medio Rural nas competencias que lle son propias. Grazas. Vamos a ver, eu de todas as medidas de acordo que propoñen vostedes, coa que estou de acordo é a primeira, por suposto, mostrar o apoio ao sector primario de Galicia, aos seus gandeiros e agricultores. Por suposto que sí, sempre. Pero non estou de acordo para nada con que o Goberno central pase de apoiar o sector gandeiro, o sector agrícola. Desde que houbo a guerra de Ucraína, sabendo a sequía a que estamos sometidos polo que sabemos o cambio climático, perfectamente sabemos que as producións tanto do agro como do gando están seriamente comprometidas. Pero tamén sabemos que entre o 2022 e o 2023 o Goberno de España habilitou axudas extraordinarias por máis de 4.000 millóns de euros. Nunca houbo tantos fondos públicos do Estado destinados a tal fin. Ademais duns 1.400 millóns de euros en axudas directas extraordinarias que beneficiaron xa aos sectores gandeiros tanto de leite como de carne. Ampliáronse tamén as axudas para os seguros do sector agrario ata 284,5 millóns de euros, moitísimo máis do que se atopou este goberno destinado no ano 2018. Por suposto que o Goberno pensa manter todas esas axudas e todas esas medidas de apoio ao sector agrogandeiro. Sabemos tamén algo do que non se fala actualmente, que o sector agroalimentario bate récords de exportacións con máis de 70.000 millóns de euros, cun saldo positivo de case 15.000 millóns de euros. De eso non se fala. Falase todo o tempo das protestas que hai dos agricultores e dos gandeiros, que sí, que son lexítimas, pero tamén hai que falar de que é un sector moi productivo e moi beneficioso.
Hai que recordar tamén que no ano 2014, con Montoro á cabeza, o sistema de módulos do IRPF, que agora mesmo se mantén e que é o máis social que pode haber, quería eliminalo. Non sabemos por qué. Tamén temos que destacar que a nova PAC, que é unha PAC elaborada para os anos 2023-2027, foi elaborado con consenso das comunidades autónomas, de representantes da sociedade civil e do sector agrario. E sabemos que favorece as medianas explotacións da cadea alimentaria. Pensamos que actualmente se está comprando o discurso da extrema dereita en Europa. Unha extrema dereita que quere desmantelar a Unión Europea e que só lle botalle a culpa dos problemas que se poidan ter, que son moitos e que hai que arranxalos, claro que sí, a todo o que se decide desde a Unión Europea. Pois eu non estou disposta a semellante cousa. Aquí no último punto, onde se quere demandar ao Goberno Central a retirada do lobo, da lei, etc. Por que non lle reclaman a Xunta de Galicia, que é quen ten as reais competencias? Por que non lle reclaman a Xunta de Galicia, que pode organizar batidas, que pode organizar batidas para controlar as poboacións de xabaril, etc. De eso non se fala. Dames. Bueno, eu antes xa dixo que non é o mesmo vivir no rural que vivir do rural. Me levo dito moitas veces en moitos sitios, e a veces, pois, entendo que algunha xente fale como fale cando non vive do rural, aunque viva no rural. E, por suposto, que non vive no rural xa. Vamos a empezar polo PSOE. E por onde acabou? Competencias do lobo? Non ten ninguna esa xunta. A xunta só ten a obrigación de indemnizar. Batidas non se poden organizar contra o lobo, é unha especie protegida. Entón, non tergiversemos, non queiramos engañar a xente nin botar os valores fora. Discurso da extrema dereita. Eso é o que levan facendo ustedes desde fai moito tempo. Pero en Galicia nin hai extrema dereita e queda pouca extrema izquierda. Extrema dereita, desde logo, non hai ninguna. Acabamos de verlo fai poucos días, fixos unha encuesta global de 2,5 millóns de personas e quedou clarísimo que non hai extrema dereita. Casi non queda socialdemocracia, queda un pouco de nacionalismo, independentismo, que sí, que está un pouco en auge, non sei eses votos que lles prestaron, como vai ser con eles, porque eses préstamos a veces despois son malos de recuperar. Teñan cuidado con eses préstamos que... PAC, por consenso. Pero non é máis que ver os agricultores e os ganaderos. É que non se nos debería ocurrir aos que nos dedicamos á política decir tan claramente, tan alegremente, que se fixo PAC por consenso cando salen os agricultores e os ganaderos á calle, que non me acordo desde cando non o fixeron, e incluso sin que os sacaran os sindicatos. Dice que unhas axudas de 4.000 millóns, hombre, con miles de millóns que se repartiron. Algúns algúns dunha maneira bastante incorrecta, pero con miles de millóns que se repartiron pola pandemia e a guerra de Ucrania, pois só faltaba que os agricultores non se lles axudaran. Só faltaría. Que parece como se fora un gran éxito do goberno, que axudar aos agricultores. Era o único que nos faltaba. Os que nos deron de comer durante toda a pandemia, que fai 15 días que pasou, e durou 70 ou 80.000 mortos, me parece, que durou. Dese orden, non todos contabilizados, pero dese orden. Bueno, usted dice que está de acordo co apoio á primeira proposta, non está de acordo con as outras, a nosotros nos parecen que todas son moi importantes e as vamos manter, por suposto. E pasando a respostarle ao BNG. Intento ir lendo polo menos o que me pareceu máis importante para contestar.
Case me quixo dicir que non gustaba a moción de urgencia. Depende que na presente, claro, evidentemente. Aplicación da PAC á Xunta. É que xa o dice usted. A Xunta ten a obrigación de aplicala, pero que non ten outra cousa, máis que a obrigación de aplicala. Entón, se eu teño a obrigación de aplicar o que alguén me diga que teño que facer, pois, sinceramente, eu non teño ningún margen de maniobra. Pero hai alguén que aproba a PAC en Bruselas, que son os ministros de Agricultura dos países europeos. E aí é onde se toma a decisión e se decide canto dinheiro se manda aos países determinados. E eses gobiernos, polo menos, deberían de ter a obrigación de conocer as súas regións e saber as especificidades de cada sitio. Usted mismo acaba de decir, hai grandes latifundios e grandes minifundios. E que se fixo na PAC para corregir ese tipo de problemas e axudar ao asentamento da población en Galicia, que temos grandes minifundios, evidentemente. Usted mesmo nos dice, querendo botar a culpa á Xunta, a aplicación da PAC é competencia da Xunta. Aplicación da PAC. Aplicación, literalmente. Non temos mecanismos de cálculo. Eu estou dicindo na moción que no punto 4 conta láctea e conta carne, que teña en conta o goberno para aplicar a cadea alimentaria, para aplicar os precios na cadea alimentaria. Claro, se non a quero ter en conta, se non se ten en conta algún tipo de referencia, pois claro, dá igual fazer unha lei de cadea alimentaria que non a facer. Oiga, despois xa veremos que pasa. Levamos 15 anos gobernando o país, xa conta estes 4 ou ainda nos quedan 4 máis. Xa non recordo moi ben. Ustedes gobernaron 4 anos, e mire, son os inteligentes os gallegos, que nada máis que volveron a ter a máis mínima oportunidade de votar, deixaronlles para casa. A primeira, e nosotros xa levábamos outros 15 anos antes, me parece. Dese orden, non estou moi seguro, porque tampouco me preocupo moito desas fechas. Pero esa é a realidade, ese é o resultado. Eu xa sei que ahora están disgustados, porque estaban eufóricos, porque iba a se pinchar a rueda. E, sin embargo, agora, pois a rueda sigue funcionando. Hai outro dito que dicen por aí que eu non quero decir, porque me parece que estamos nun sitio serio e prefiero non decirlo, non? En o rural ten as competencias que realmente lle establece a Unión Europea e que establece dixo usted no principio, aplicación da PAC. Aplicación da PAC. Entonces, nós o que queremos é que se corrija. É que o corrija. Nosotros pedimos que se corrija. Sí, ojalá fora competencia da Xunta para poder corregir todas esas deficiencias. Que teníamos moita máis capacidade de maniobra para que se puderan corregir. Pero como non son competencias da Xunta, ahora que acaban de pasar as eleccións, que ahora xa realmente nuns cuantos anos xa non hai moito que falar do tema electoral, polo menos reconozcan quen ten a culpa das cousas que pasan. Entonces, hai unha serie de problemas que ten o campo, que non o digo eu, que podría dicir, pero non o digo eu. Dicen os agricultores de Europa inteira, e sobre todo da Europa occidental, da Unión Europea, e o dicen os agricultores e ganaderos españoles e os agricultores e ganaderos gallegos, que fixeron algo espectacular, que saliron a manifestación sin que os convoquen os sindicatos, despois se foron apuntando os sindicatos, pero realmente saliron sin convocatoria dos sindicatos. Pero debe ser que a situación está bastante mal. Eu lles garantizo que está bastante mal. Sobre todo, está bastante mal na permisividade que hai de entrada de produtos de fora sin as obligacións que teñen os agricultores españoles, porque esa é unha competencia absolutamente desleal. Se eu teño unha empresa onde os meus traballadores teñen que cobrar un salario X e resulta que compito con outra empresa de outro país, os seus traballadores teñen unha seguridade social ridícula, teñen un horario que non ten nada que ver co español, teñen un coste laboral que non ten nada que ver co español, pois realmente, ou co europeo, realmente non podemos permitir que eso se siga facendo e se esteña potenciando. E por si non fora suficiente, ven o presidente do goberno fai poucos días, cando debería de estar polo sur de España, por Barbate ou por aí,
que era onde debería de estar esos días, ven e vais a Marruecos e dice que van a invertir ali 45.000 millóns de euros. Pois eu creo que non sei se estaremos para iso, me parece moi ben manter as mellores relacións con Marruecos, ter unhas boas relacións comerciales, pero, oiga, vamos a invertir en España, vamos a facer en España que a xente que ten que traballar, que ten que producir, que poida facelo da mellor forma para que este país cada día non teña unha deuda máis grande, porque ese é un dos grandes problemas que vamos a encontrarnos máis pronto que tarde, e que realmente señamos productivos. Para que señamos productivos temos que defender as nosas empresas, os nosos autónomos, os nosos traballadores, por diante de todos os demais. Xa sei que a izquierda sempre é moi dada a decir que defende as clases traballadoras ou as clases menos favorecidas, terán que reconocer comigo que o campo non é precisamente de grandes empresarios dunha maneira generalizada. É máis ben de autónomos, de traballadores, e son os que realmente nos dan de comer. Por lo tanto, eu diríalles que bueno, eu pediríalles o apoio de verdad que é votar esta moción a favor. Saliu o pilón. Bueno, vamos a votar porque volverá ahora, pero votos a favor da moción 11. No, vamos a ver, déxame contar ben. 13 menos 1, 12, menos 1, 11. Non votamos, verdad? Votos a favor 11. Perdón, hasta que acabe. Votos en contra non hai. Abstencións, unha. E que pode pasar? Podes pasar. Ahora sí que entramos en ramos e preguntas, non temos nada máis antes, verdad? Rogo, primeiro rogo. Xosé Ferreiro Fernández, Elvira Lombao Vila e Miguel Vieito Villar, concelleiros e concelleira do Grupo Municipal do Benegano Concello de Outeiro de Rei, presentan o seguinte rogo relativo á recuperación da fonte Sita en Province, parroquia de Aspai. Nunha das marxes da estrada que cruza o lugar de Province, na parroquia de Aspai, atopas unha fonte de auga que era de uso común non só polos veciños e veciñas do propio lugar, senón que tamén acudían a ela de Vicinte, Candai ou Bravos. Porén, dende hai máis dun ano, a fonte non é utilizável. Fica atoada con terra, lodos e maleza e a zona circundante, completamente enchoupada pola acumulación da auga, é impracticável. Na actualidade poden verse fondas rodadas de vehículos pesados que agravan e empeoran o problema, dos que sexan probablemente a causa. Ao ficar nesta situación non só se imposibilita a disponibilidade da auga pola veciñanza, senón que o retorno da mesma e a suciedade poden comprometer mesmo o seu uso no futuro e deteriorala até o punto de ficar non recuperável. Tamén existe risco potencial de se afectar de xeito reversible a ecosistema, flora e fauna do entorno da fonte. A maior abastanza a fonte, alén de ser un recurso hídrico e de consumo, era un elemento máis da comunidade que xeraba interacción entre a veciñanza e con outras persoas de outras parroquias, favorecendo os lazos na poboación. Nótese que fica próxima á ruta arqueolóxica do Acevedo e a mámoa do Pico das Mallas, polo que era tamén de uso común polos sendeiristas. Malia que a cidadanía da parroquia puxo este feito en coñecemento do Concello a inicios de 2023 por varias vías distintas en diferentes ocasións, incluindo en xuntanza presencial, ningunha actuación se executou no sentido de devolver o uso a este ben da comunidade. Facemos o seguinte rogo para que o alcalde e o equipo de goberno do Concello de Outeiro de Rei provea as medidas oportunas para devolver o uso á fonte de Province a maior brevidade posible. Escoitado o rogo e
realmente xa se están facendo actuacións nesa fonte desde fai uns días. Preguntas. Pregunta, é unha sola pregunta, me parece, non? Miguel Vieito Villar, Elvira Lombao Vila, Xosé Ferreira Fernández, concelleiros do Grupo Municipal do Beñega de Outeiro de Rei, presentan a seguinte pregunta referida aos cortes no suministro de auga de algunhas parroquias do Concello sen previo aviso. No pasado mércores 21 de febreiro, varias parroquias do noso Concello experimentaron un corte de suministro de auga por tempos que en algunhas duraron varias horas e que mesmo a data de redacción desta pregunta seguen experimentando diminucións significativas da presión. Por desgraza, non é a primeira ocasión que preguntamos por este mesmo feito, pois xa o fixemos en outubro de 2023. Se temos en conta os últimos 6 meses, e polo menos a terceira vez que se sofren estes cortes en parroquias de ambos os dous lados do río. Malia contar o Concello con sistema de alerta a móviles e un espazo rotulado avisos na página web, non existiu ningún aviso previo, nin información posterior sobre a duración e características do corte. E por iso que desde o Grupo Municipal do BNG facemos ante o Pleno as seguintes preguntas. Cal foi o motivo deste último corte? Cal é o motivo de que sexa o terceiro corte relevante en menos de 6 meses? Dende o corte de suministro de outubro, que accións de mellor actualización e renovación da rede de suministro se levaron a cabo no Concello? Por que non se emprega o espazo de avisos na web municipal para informar destes acontecementos? Cal foi o motivo deste último corte? Pois unha avería. Nosotros temos a red seguramente máis larga da provincia de calquera concello do noso tamaño, porque chegamos absolutamente ca red general a todos os núcleos de población, absolutamente a todos os veciños que se queren conectar, o cual eso non sucede ni siquiera na capital da provincia que temos aquí ao lado, con unha población 20 veces superior á nosa. E entonces eso genera unha red enormemente larga e con dificultades, porque evidentemente non sempre é detectable rapidísimamente unha avería. Entonces, cal é o motivo do que sexa este terceiro corte? Pois nos 3 casos, a primeiro foi unha avería na propia potabilizadora, que tamén por desgracia a veces suceden as averías xusto no sistema de impulsión, como toda a auga se impulsa desde unha sola potabilizadora, pois se eso sucede no sistema de impulsión, tal vez algún día haberá que poñer outro sistema paralelo, pero eso son inversións enormes e que estaría ben facelo, que xa o fixamos ca rede de auga, poñendo 2 circuitos, un que ven pola zona do Piago e outro que ven por debaixo do río por Santa Isabel, pero que foron inversións moi grandes e que eso nos permite que, por exemplo, no último corte do que falan ustedes, pois eu creo que desde as 6 da mañá que se produciu a rotura, ás 7, ás 8 como moito estaba tendo agua a todo o mundo, cando realmente a reparación dese corte pois levou así como 5 ou 6 horas, porque era a propia red general, unha das propias redes generales. Se non houver ese doble circuito, pois en esas 6 ou 7 horas pois non estaría unha parte do Concello sin auga, estaría todo o Concello desde o Piago para diante, que o 80% da población estaría sin auga. O cual, nunha sola hora se resolveu ese problema, facendo un anillo, cerrando chaves por un lado e abrindo por outro, que é porque realmente vale ese segundo circuito que se estableceu fai poucos anos e que realmente nos aumenta a seguridade de abastecimiento. Bueno, creo que cal é o motivo que sexa este o terceiro corte, pois que o primeiro foi na potabilizadora. Ese corte da potabilizadora, ademais, o repararon e non quedou ben reparado e se volveu a deteriorar en poucos días e volvemos a quedarnos sin auga en unha zona máis ou menos grande, porque aí xa non é que tuveramos unha tubería rota, é simplemente que esa reparación que levou un tempo un pouco largo, pois agotou as reservas que había no depósito e durante un tempo tamén moi corto, que foi moi corto para ese tipo de avería, pero obligou a quedar sin auga algunha zona do Concello.
por un tempo corto, pero sí, unha vez detrás de outra. E a terceira é esta. Realmente no Concello se producen moitas máis averías que esas. Ojalá esas foran as únicas averías, pero a imensa maioría das averías a xente non as detecta, porque se non son na red principal, se non son nas tuberías de abastecimiento general que salen do depósito, pois a veces afecta a moi pouca xente. Con este doble circuito, como lle decía antes, a auga entra por máis de un sitio e se pode corregir no tempo que leva a cambiar as chaves, cerrar unhas e abrir outras, e a verdade é que, a pesar de ter unha red nova, porque é moi nova, non hai que olvidar que a red no Concello de Outeiro de Rei pois ten, toda está xa en polietileno, en plástico alimentario, pois debe ter como 30 anos ou máis vello, que foi cando se empezou a construir a red de auga, porque antes non había ninguna, e toda a red está en unhas condicións boas. O que pasa é que si é verdad que por aí alguén falaba tamén da pouca presión. A presión que hai neste Concello na inmensa maioría dos sitios é enorme. Eso ten ventaxas e inconvenientes. Eso ten ventaxas para o usuario cando quere usar, pero tamén ten algún inconveniente para as redes que forzan máis as tuberías, e cando hai un problema de algún tipo, pois con máis facilidade poden romper. Pero a verdade é que hasta nos sitios máis alonxados, precisamente por ter dous depósitos, digamos, de repetición, que se impulsa a auga a unha zona máis alta para volver a ir ás zonas máis altas, pois por eso hai unha presión moi elevada e moi alta en algúns sitios que moita xente ten que poñer reductores, pero a mí me parece que é moito mellor eso que non ter unha presión baixa, porque sí que se podría reducir a presión á salida do depósito e baixar moito a presión. E evidentemente a obrigación dos concellos non é suministrar unha presión determinada, é suministrar auga, pero entendemos que eso favorece moito máis o servicio de auga, favorece moito máis os usuarios, e seguiremos traballando e mellorando a red, as instalacións, porque os servicios de mantenimiento das redes de auga nun concello como o noso, tan disperso e tan largas, e que abastecen absolutamente a todos os núcleos, absolutamente sin excepción a todos os núcleos de población, pois é moi difícil de manter, e é moi difícil de manter en boas condicións. E tendo en conta o encarecimiento do coste da vida, por exemplo, no tema do abastecimento de auga, pois non hai máis que ter en conta a electricidade, que costa durante moito tempo máis do doble do que costaba antes, e toda a auga que consumen todos os veciños se ten que impulsar por bombas eléctricas, pois realmente é un hándicap. E, bueno, tal vez por eso concellos como a Lugo, que é a capital da provincia, non teñen auga no rural. Evidentemente, onde non hai auga non hai averías, onde non hai auga non hai cortes de auga, pero nosotros sí que vamos a seguir nesta línea, vamos a seguir mellorando e tratando de conservar esta red de auga, que eu creo que é un privilegio para todos os que vivimos en Outeiro de Rei desde toda a vida, e para os que veñen tamén, que en calquer sitio que se instalen do concello poden ter abastecimiento como outro tipo de servicios, moitos máis, como unhas carreteras aceptables, que ao mellor cando vamos pola red principal da Diputación non se anda, despois chegan a carretera de segundo orden ou de terceiro orden no concello, que está máis ou menos en perfectas condicións. E eu cando podemos decir que temos a fibra óptica en estes momentos en todo o municipio, nos sitios máis remotos, pois, bueno, a mí xa me gustaría, e pídolle disculpas desde aquí, ademais, de verdad, a todos os veciños que en algún momento algún servicio municipal pode estar interrompido porque as situacións son así, e os medios dan po que dan, e temos os recursos que temos, pero entendo que insisto, pedíndolle disculpas aos veciños por esas interrupcións de calquer servicio que poidan ter en calquer momento, que me parece que temos uns servicios, pois, eu diría que aceptables para uns impostos soportables, que é realmente o que buscamos. Non temos máis puntos, non? Pois, como non hai máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.